ano 71. Dicía el: o meu proxecto de regreso está en marcha, agora ofrecen un posto de traballo en Madrid, cidade na que de momento non me desagradaría vivir, posto que está preto de Galicia e ao mesmo tempo permitiríame manterme afastado dos picoteos en rencillas do seu pequeno mundo literario, no que tería que entrar caso de residenciarme allí. Nesta e noutras misivas, José Emilio parece consciente de como debe ser o seu comportamento na España franquista, cito: estar calado e quedo. Xa en Madrid, José Emilio recibirá primeiro no Paseo de las Delicias e despois en Juan Bravo. Nunha e noutra rúa, o seu fogar acollerá a músicos, escritores e periodistas, actuando sempre, en palabras de José Luis Cabo, como unha especie de embaixada cultural de Galicia. Por ali pasaron e pararon Ernesto Cardenal, Vicente Araguas, Víctor Freixanes e unha longa destra de nomes imprescindibles na cultura xa universal. Polo tanto, desde a súa chegada a Madrid, José Emilio Ferreiro manterá un estreito contacto cos galegos presentes en diferentes espazos e organizadores de distintos rexistros. Por outra parte, a súa personalidade carismática fará que sexa solicitada a súa presenza como símbolo da cultura galega, como será unha mostra que escollerei máis adiante, na que é solicitado para participar nunha campaña de tráfico. Logo poñerei os que é curioso. Para facernos unha idea da súa recepción naquelas datas, botamos máis nunha cita de Víctor Freixanes, creemos que bastante ilustrativa, e cito: para a miña xeneración, o nome de Celso, xunto co de Neruda, Machado, Miguel Hernández, César Vallejo, Celaya ou Blas de Otero, por poñer só os casos máis sonanceiros, está escrito no capítulo da poesía máis curadora da Tebra, descubridora das primeiras sensacións de solidariedade, humanidade, compromiso, socialismo, Galicia, humano, lingua, dor, dignidade, dereitos humanos, compañeiros, man, pedra, esas verbas agarimeiras e fondas que cada quen aloumiña no máis íntimo da súa historia persoal. Fin da cita de Freixanes, de que seguro despois escoitaremos no recital. Lémbrese que nas autopoéticas José Emilio deixou escrito o compromiso do poeta co seu tempo e a súa terra, tanto na autopoética do ano 55 como na do ano 72. Leo unha breve cita. Di el: o poeta, queira que non, vive no seu tempo, o quid divino do seu oficio que consiste en saber interpretalo e ser o seu voceiro. Se recordamos que para o poeta os seus compañeiros de oficio literario debían mergullarse con desesperado esforzo no mundo social da nosa terra, son palabras de, entenderemos mellor que José Emilio se preocupase por ampliar os espazos dos madrigales